Chicos, que non vos contei, outro día contactaron a través de LinkedIn porque actualicei coa formación do máster unha empresa especializada en aplicacións móviles. Fixen a entrevista con eles e ofreceron un posto de traballo. ¡Qué guai! Sí, leva toda a parte de desarrollo de aplicacións móviles, a gestión operativa, promoción, publicidade. Estou super contenta. Sí. É verdade que tiña bastante claro quedarme aquí en Santiago porque, como me gustaba o marketing digital, tendo a oportunidade de facer aquí un máster na Universidade de Santiago, que é reputación, nunha cidade que é moi de estudiantes, todos sabemos a noite, os xoves, xantegueses que non hai que nos cambie, cerca da casilla, pois a verdade que era algo que era unha gran oportunidade. E aparte tamén, bueno, reafirmeime no que era que realmente me gustaba e ao que me quería dedicar, o sea, non penso en dedicarme a outra cosa que non se chama marketing digital, traballar nunha agencia de marketing ou incluso, quen sabe, no futuro montar unha con algún de vos, igual. Te parece como una